Ei, xente, ei. Mirade, mirade. Sí, estou indo no Porsche Museo. Sí, ese é o circuito de Porsche. A que mola, Agora mirade, vou vos enseñar outra cousa. Aí o tenes. Este é o 911, o turbo, o número 1. De 1974. 6 cilindros, boxer, turbo, 3000 centímetros cúbicos, 260 caballos, 250 de brazo punto. En persona non é tan grande como parece, pero é super bonito, mirad. Mirad que llantas. Agora mirad isto. Como curiosidade, vou vos enseñar unha cousa. Os amantes do Lego, que somos moitos, mirad, un Lego a tamaño real, con pezas grandes, impresionante. Mirad, mirad. Un 911 Turbo, Lego Big Brick. E si, ten motor, un 3200 prácticamente. Impresionante. Mirad que aleronaco. Son como 4 más. Mirade, mirade. Si, é de Lego, oficial. E si, é turbo. E si, é moi bonito. E agora mirade a panorámica dende arriba, Mirade. Eses son os de carreiras, todos. Eses dous, ese, este, e dous máis que andan por aí abaixo que non son capaz de enfocar ahora. E si, agora vou vos enseñar outra curiosidade. A curiosidade é a seguinte, mirad, teño simuladores. O que pasa é que hai unha cola daqui a pasado mañán. Bueno. O que teño na casa, o simulador que teño na casa é moito mellor que este. Acabo de velos e tampouco é que sea nada do outro mundo. Está ben, pero bueno, solamente che deixan dar unha voltiña no circuito, pero cando lle tocas, cando te sales do circuito vas ao carallo. E agora mira deste, Nerf des. Que chulada de decoración, Mira, impresionante. O puto Macán. E mirade estes tamén. Agora no seguinte vídeo de los verdes.